A Deputación da Coruña financia 378.000 horas de axuda no fogar, un investimento de preto de 9 millóns de euros. O presidente da entidade provincial destaca o esforzo nos servizos sociais con proxectos como a nova residencia que haberá en Rianxo. Un dos servizos máis demandados na actualidade é o de axuda no fogar e a Deputación da Coruña ven de reforzar a rede pública de atención social nos concellos máis pequenos da provincia a través do programa de servizos sociais comunitarios. Este ano financiará case 378.000 horas do servizo de axuda no fogar, nas que se investirá preto de 9 millóns de euros, cifra que destacou o presidente da Deputación, Valentín González Formoso. Incrementamos o número de axudas nun servicio que é tan importante como é o da atención ás persoas maiores. Estamos a falar de 400.000 horas no servicio de axuda no fogar. Incrementamos tamén, hai un par de anos, o prezo hora que teñen que sufragar os concellos dun servicio tan esencial. Vai na liña da Deputación da Coruña de potenciar todo o que ten que ver coa protección social das persoas que teñen situacións máis vulnerables. Por iso vamos a iniciar a construción de 3 residencias ou casas de acompañamento a maiores tamén, que significa, lóxicamente, ofertar un modelo moi distinto de residencia para maiores. Que se pareza máis a un fogar e menos a un complexo hospitalario, segundo precisou. Moi cargado de innovación e a prezos moi da administración pública e non de empresa privada. Se iso sumamos as liñas que van a permitir a contratación de preto de 300 profesionais para o reforzo dos servizos sociais, aí é onde está a justificación de que incrementáramos nestes últimos anos máis do 100% do orzamento provincial en materia de protección social. Xa que destacou a importancia de ter ferramentas para o cuidado das persoas maiores, as que co seu traballo achegaron o seu gran area para que a provincia sexa o que hoxe en día. Eu creo que unha sociedade que non cuida os seus maiores é unha sociedade enferma que ten un problema. É dicir, ao final, é a parte da sociedade onde queres os menos problemas posibles, onde é a última etapa da tua vida e onde queres que o sistema te protexa, é dicir, que non che xere problemas. Por qué? Porque levas toda unha vida aportándolle ao sistema e é o momento que o sistema de alguma maneira te acompañe nesa etapa na que, como digo, queres ver que pensan en ti e que as medidas que se adoptan teñen que ver con mellorar a súa calidade de vida neses anos. Unha das residencias que impulsará a Deputación construirás en Rianxo, proxecto que está a dar pequenos pasos para ser unha realidade. Estamos en conversas cos concellos, temos as partidas económicas aprobadas, agora vamos a empezar coas licitacións dos proxectos. A primeira xa foi As Pontes, as seguintes serán Ordes, co que temos xa bastante, é un modelo un pouco distinto, porque o Concello xa ten residencia propia e sería unha ampliación, e a de Rianxo, que será un modelo similar ao das Pontes, onde xa temos aprobada a cesión da parcela, e as características da mesma se adaptan a este novo modelo, que vai en plantas baixas, non vai en edificios en plantas, e, por tanto, van avanzando a bo ritmo, e o importante é que os recursos xa os temos dotados. O programa de servizos sociais comunitarios impulsado pola Deputación da Coruña permitirá financiar máis de 39.000 horas do servizo de axuda no fogar no Barbanza.